Ben, vou facer un vídeo moi corto para explicar un poquinho como imos a facer os primeiros exemplos de conexión a bases datos de PHP. Nas sesións os últimas que tivemos, estaba mirando como traballar con ficheiros, agora vamos a pasar á parte bases datos. A parte bases datos vamos a ver cousas profundas, bueno, cousas bastante detalle, pero vamos ir o primeiro unha parte básica, que é polo menos intentar facer un mantemento, unhas operacións CRUD sobre unha base datos MySQL. Pusimos aquí no material que vamos a partir dos exemplos que hai en o W3 porque son moi sencillos. Entón, se vamos ao W3 temos unha entrada que é en PHP, a parte máis MySQL, e antes de empezar a facer nada desto, comento vos. O que propoñen aquí é, bueno, propoñen aquí no, o que se pode facer desde PHP para conectarnos a base de datos, basicamente hai tres formas de facelo. Hai tres drivers ou tres formas de facer as consultas. Está aquí separado, pois mira, como facer unha conexión, como crear unha base de datos, como crear unha tabla, como insertar unha data, son os exemplos moi básicos. Entón, a partir destos vamos ir probando no Visual Studio Code e vamos explicar un poquinho por arriba de que vai. Cando nos queremos conectar unha base de datos, basicamente temos tres sistemas para facelo. Temos un sistema que é MySQL orientado a obxectos, temos o MySQL procedural. Cando falamos de conexión procedural, vai ver na sintaxis que, bueno, a forma de programar procedural e a de arriba xa ten lógica, sentido pensar que a MySQL, ao conectarse a MySQL, base datos MySQL utilizando orientación a objetos, está o de conectarse a MySQL utilizando PDO, utilizando programación procedural, e pois temos PDO. A diferencia entre estas dúas son que estas dúas son para conectarnos a base datos MySQL ou MariaDB e PDO sírvenos para conectar a calquera. Entón, PDO máis xenérica. Se sabemos PDO, calquera das outras nos vai funcionar. O que pasa é que se estamos acostumbrados ao mellor procedural, pois nos interesa máis, no noso caso que traballamos con MySQL, utilizar esta, ou nos interesa máis a orientada a objetos. En general, calquera dos exercicios que imos a facer no curso nos dá igual con cal utilicedes, entonces saber que existen as tres, pero bueno. Falamos aquí un poquinho de instruccións e pomos un exemplo moi básico para que teñades unha primeira introducción de que diferencias hai nesas formas de conectarnos simplemente a nivel orientativo. Se utilizo MySQL orientado a objetos, pues bueno, vamos a traballar con objetos. Temos aquí, por exemplo, un anaco de código PHP que me di cal é a miña base de datos onde está instalado o servidor, localhost, cal é o meu usuario de base de datos, cal é o meu usuario de MySQL e cal é a miña password de MySQL. O normal é aquí que poñamos root e se temos unha instalación normal, pois nos exemplos de pruebas non hai contraseña. Estos son os usuarios de conexión ao gestor de base de datos, MySQL neste caso. Como aquí estamos traballando unha forma orientada a objetos, pois definimos un objeto, instanciamos un objeto, igual que se facía en Java, toda a conexión é unha nova conexión MySQL e pasándolle os parámetros. É dicir, pasolle o servidor, pasolle o usuario, pasolle a password. Podemos facer este objeto agora vai ter unha serie de propiedades ou de métodos con error e para decir se isto dá error, se houve error na conexión, pois simplemente se isto é certo e que houve un error na conexión e pintamos cal é o error da conexión. Senón, conexión levada a cabo. Despois vemos en exemplos. En vez de utilizar a MySQL orientado a objetos, podemos utilizar a PDO. A sintaxis é moi parecida nestes primeiros casos. Solo estamos estableciendo a conexión a base de datos. Usuario, contraseña do gestor, establecemos en un método aquí, MySQL connect, que vai permitir conectarme ao servidor, o localhost, bueno, que sea, o usuario e a base de datos. Se isto é certo, se isto dá falso, pois houve un error de conexión. E pois podemos utilizar PDO. Se vedes a diferencia que nos dá arriba en calquera destas máis nestas, non estamos indicando nada de MySQL, perdón, non estamos, damos por suposto que a base de datos MySQL ou MariaDB, se outro gestor de base de datos, un Oracle, un Postgres, non vai a funcionar. Sin embargo, de abaixo non vemos eso. Vemos un usuario, vemos un password, temos un objeto $conexión, témolo entre o try catch para capturar os errores, decimos que é un novo objeto PDO e aquí onde estamos mandándonos os parámetros da nosa conexión. Se vos fixades, temos que vai a ser conexión a unha MySQL, vamos a pasar o host, vamos a pasar o localhost, que é onde estamos nós, vamos a pasar o servidor, vamos a pasar o nome de base de datos, vamos a pasar o usuario, vamos a pasar, é dicir, estamos creando un objeto PDO, pero estamos dicindo aquí con que base de datos, non con que gesto de base de datos nos vamos a conectar. Imaginade, en vez de ser MySQL se Postgres, poñemos aquí Postgres, que a súa sintaxis correcta, é dicir, PDO sírvenos para conectarnos a calquera gestor de base de datos. Despois a forma de pasarlle atributos, bueno, set atributo, pois é para pasarlle atributos de distintas cosas de excepción, podes ver que os valores se pasan de outras formas, vale? O objetivo desto é que vexades que hai tres formas de conectarnos. Temos aquí exemplos, conexión, etcétera.
Vale, como vamos a traballar nós? Nós vamos a traballar con MySQL. MySQLi, onde estemos instalado no entorno tanto de examen como de prácticas do que levo falado, sempre estamos traballando con se me foi. Sempre estamos traballando con xa non sei que iba a facer, perdón. Vale, con Heidi. É dicir, nós temos un XAMPP. Vou ampliar a pantalla esta para que me saia o vídeo todo e así non temos problemas por atrás. Vale, e bueno, o W3 para aquí. Bien, nos que temos? Temos un XAMPP. XAMPP temos o Apache arrancado, MySQL arrancado. Como nos conectamos a XAMPP? Bueno, supoño que xa igual xa o fixeste máis veces. Podes utilizar calquera ferramenta, calquera cliente que os conecta a MySQL. Vou restaurar estas páginas. Entón, unha delas é, vamos a empezar localhost. Se poñemos localhost, acordámonos que nos arranca a página principal de Apache. Isto xa vimos, a ver se vamos. Bueno, está arrancando outro por atrás, temos que paralas. Vamos, outra vez se arranca. Se non volvemos a arrancar o Apache. Vale, isto é a página que nos temos de Apache. Dentro da página de Apache temos un phpMyAdmin, que é un cliente que nos sirve para conectarnos a MySQL, que a MySQL acordados que se instala con XAMPP. Vale, está indo lento, pero bueno, cando acabe de arrancar todo, vai nos aparecer o phpMyAdmin, vai nos aparecer as bases de datos que temos nese entorno. Vamos a esperar, non sei por que me está tardando tanto. Vale, ahora parece que apareceu. Temos aquí o noso gestor de MySQL de base de datos. Bueno, podemos facer así, desde aquí podríamos crear a nosa base de datos, vamos a crear unha nova base de datos, vamos a tablas, podes usalo co Orange que creo que utilizaste o ano pasado, ou podes utilizar un cliente máis visual, no meu caso, a mí gusta moito Heidi, entón eu utilizo o ficheiro este, que é basicamente un cliente para conectarnos a base de datos, pero hai 50.000 máis, DBR, bueno, hai moitos, o que vos queirades. Heidi xo instalades, vos conectades, decidixe que vos quedes conectar ao servidor que estea na vosso local, no noso caso, no 127.0.0.1, damos a abrir, bueno, se abrir unha interfaz máis ou menos gráfica que nos vamos conectar ás nosas bases de datos. Estamos traballando, son bases de datos que están en MySQL, son as mesmas que vemos desde phpMyAdmin ou desde calquera cliente que se conecte ao noso gestor de bases de datos. Entón, xa temos o noso gestor de bases de datos, perdón, temos o MySQL arrancado, temos o noso cliente arrancado, entón vamos agora a seguir os pasos da práctica esta para ver distintas cousas que podemos facer. Podemos intentar eh, vamos a poñelo máis pequeno para que se nos vexa aquí, podemos intentar crear unha tabla dentro da nosa base de datos. Supónse que temos unha base de datos creada, tamén o podemos ejecutar con este. Este código que tedes aquí sírvenos para crear unha base de datos, vale? Unha base de datos. Voume saltar isto porque xa teño a base de datos creada, pero senón despois probámoslo despois. Vamos a ver o código de crear unha tabla. Crear unha tabla, se vos fijades aquí, a sintaxe create table ou a sintaxe SQL normal, vale? E nós, de alguna forma, se o facemos no MySQL orientado a obxectos, temos que pasar o usuario, a contraseña, o password, a base de datos, teria que establecer a conexión co meu gestor, se non hai error, tiro para adiante, teño que crear unha variable SQL que teña a sintaxis de creación de tabla, crea table, non sei que, non sei cuánto, times, bueno, este sintaxis create table que vos a poderia escoller. Podes coller a sintaxis, ir aquí, crear un novo esquema e crear a tabla dentro da tabla crear a tabla dentro da base de datos que nos interese. Cando se vai a executar? Vai a executar cando facemos isto. Chamamos a conexión que temos establecida, a conexión que fixemos, e sobre esa conexión aplicamos o método query sobre ese valor. Query é executar esta consulta. Se isto é certo, é que a tabla foi creada, senón non. Isto sería unha sintaxis orientada a obxectos. Se vemos a procedural, sería a mesma lógica, todo igual, só que en vez de utilizar isto, facemos un MySQL connect, que se nos vai conectar a base de datos. Se a conexión non se pode facer, mostramos o mensaje de error, e se non, definimos exactamente igual o SQL que quero instalar, e ejecutamos un método que neste caso é MySQL query, coa sintaxis, ca $conexión que estemos arriba establecida, e co SQL que quero facer. Con isto acabaríamos de instalar de ejecutar. Ejecutamos isto, se non dá error, cerramos a conexión. Se o que facemos con PDO exactamente igual, temos os nosos valores, porque estos non cambian, esta vez con a conexión, new PDO, isto é a nosa conexión que se vai a conectar a MySQL, digo que vai a ser unha base de datos MySQL, digo o servidor, digo o nome da base de datos, o usuario, este é o usuario do gestor de base de datos, non é o usuario de base de datos, este é a contraseña, executamos, dicimos aquí, bueno, pasamos estes valores, PDO, atributo error, isto poñémoslo así, pasamos a consulta SQL, executamos o SQL, poñemos o mensaje de que foi todo correcto e capturamos errores. Vamos a ver isto sí é a sintaxis básica, vamos a verlo xa cun exemplo para que
para que o vexades con outros datos, para ter dous exemplos, vale? Eu xa teño unha base de datos creada, crea base de datos manual, se non a quixera crear manualmente, vou a borrar, debería me deixar desde aquí borrar, vou borrar a base de datos, realmente só estou borrando unha base de datos, vou a crear de novo, porque o meu exemplo, utilizando PDO a entonces que é unha réplica do que tedes aí na página do W3, entón vou crear unha nova base de datos. Vamos a crear novo unha base de datos, voulle chamar, tal como lle chamo aquí, exemplo de BO, voulle chamar igual, creo unha base, non me vou a parar na codificación dos códigos, nada polo estilo, vale? Eu creo unha base de datos, de momento a base de datos exemplo de B non ten nada, aquí temos un código, meu código, fijadevos que o que vos subín a plataforma, teño, por exemplo, exemplo 1 facendo PDO, exemplo 2 que é o mismo, pero facendo unha conexión a MySQLi, vale? A orientada a MySQLi orientada a objetos, que realmente eu creo que máis nos interesa. Depois temos máis exemplos. Vamos a empezar co primeiro. O primeiro é ejecutar mediante PDO conectarme a esta base de datos exemplo de B, vale? Con que usuario root? Por qué? Porque eu cando instalei XAMPP dixen que a miña base de datos era usuario root e contraseña sin contraseña, perdón, non base de datos, o meu gestor MySQL era con root sin contraseña, vale? Empezamos o código que nos divan, vamos a capturar os errores, establecemos unha nova conexión a PDO, donde a servidor, é dicir, a localhost, que base de datos, a que acabo de crear, exemplo de B, bueno, isto podo metelo aí para ver a codificación que vamos a ter, pois para a dereita, que máis? O usuario da contraseña, temos que esperar que isto se me refresque, que me tarda un poquinho en refrescarse, vale. E co problema é que isto non é unha máquina virtual e ás veces isto dá un pouco de errores. Vale, o usuario, a contraseña, pasamos isto a sintaxis, e conexión establecida, ejecutamos a nosa creación da base de datos se non existe, fijadvos a sintaxis que é de tables novos existe usuarios, e vamos a facer unha proba, unha vez que temos a base de datos creada, vamos a intentar insertar un registro, tédelo na sintaxis aquí do W3 máis adiante, fan insertar datos, vale? Insertar datos, temos aquí como poderíamos facer un insert, vale? Vamos a explicar agora, pero no código este xa tedes aquí. Vou a preparar un insert, facemos sentencias preparadas, é dicir, o estamento na PDO, preparo un insert into usuario, se a tabla que acabo de crear, nos campos e meto os valores, vale? Cando facemos isto dos puntos nome e dos puntos mail, estou dicindo que van a ser dúas variables que vou a recibir despois para insertar aquí. Non estou insertando directamente aquí o nombre Ana, nin Ana exemplo, estou dicindolle preparando unha sentencia preparada, que isto creo que o visto no ano pasado en Basatos, son sentencias preparadas. E aquí estou executando. Cando quero executar unha sentencia preparada, terei que dicir, mira, execútame este estamento, esta sentencia preparada, execútame con quen? Necesito dous parámetros, dúas variables, dous valores. Necesito o nome, que lle vou dicir que é Ana, e o mail, que é Ana, exemplo. Executo isto, debería mostrar, non estou comprobando errores, pero bueno, registro engadido correctamente, e se ora quero facer unha consulta, como facíamos unha consulta utilizando PDO? Defino unha consulta, PDO sobre a conexión que temos a base de datos, executo o query, que é o que facer a consulta, e poño a consulta. Select asterisco foron usuarios. Poño eco, listado de usuarios, isto que nos vai a devolver. Para nós é como se fora un array. Non é un array, pero como se fora, vale? For each $consultas as fila vaime devolver cada registro que teña na tabla de usuarios como un valor destos. Entón, que fago? Se devolvo a fila, que me vai a devolver? Pintamos ID, vaime devolver fila e vaise quedar co nombre da columna que me está devolvendo. Entón, ID, vale? Temos aquí o ID, vamos a mirar, vamos a ejecutar un minutinho este para que se vexa máis claro, vale? O ID eu non o creei aquí, pero fijadevos que aquí na base de datos sí que o puxen como autoincremental. Entonces, $filler vai ir o ID dese registro, vai ir o nome dese registro e vai ir o email dese registro e vai mo pintar. Vamos a probar a ejecución deste código. Vamos a copiar, vamos a arrancar, vamos a abrir a página, vamos a ir a localhost, está 25, vamos a coller o ejercicio que estamos agora, vamos a pegar, vamos a ejecutar, vale? Entón, fijadvos o que nos di. Conexión establecida, registro engadido correctamente, listado de usuarios, nome. Fijadvos que simplemente estableciu a conexión, a base de datos non estaba, estableciu a conexión. Vamos a mirar agora o que é o que temos en exemplo, vou recargar exemplo, ás veces hai que recargar aquí un pouco, recargamos, vamos aquí á tabla de usuarios. Na tabla de usuarios temos a nosa instrucción, o ID, o non, o ID autonumérico, como se fora a vosa clave primaria.
Vamos aos datos que ten cargados e temos aquí o ID1, Ana e Ana exemplo. Que pasa se volvo a ejecutar outra vez a chamada? Se volvo a ejecutar outra vez, vai volver a crear outra vez, agora un ID2, os datos son os mesmos. Se executo outra vez un ID3, estamos cargando, porque cada vez que estou chamando isto, estou facendo todo este proceso. E o proceso é, se a tabla non existe, creo-a. A tabla se existe, entonces paso de creala. Entón, como isto non se executa, vamos a preparar un insert. Preparamos un insert e como son sempre os mesmos valores, pois por eso non están aparecendo 3 veces. Se recargamos aquí a página, vai ser exactamente igual. Isto é como se faría para crear unha tabla. Xa temos aquí o código de crear unha tabla e aquí temos o código de como insertar datos nesa tabla. Vamos a facer o mesmo exemplo agora, pero o mesmo exemplo agora sería utilizando a outra sintaxe, outra conexión, a conexión MySQLi. Vou a intentar facer unha proba que, a ver se me deixa facer, vamos a poñerlle que en vez de ser DB é a DB1, para que sea outra base de datos distintas, vale? Vamos a establecer a conexión, vamos a mirar se conectou a error, vai me dicir que non. Vale, perdón, non podo facelo así, pero isto non está o código para que me cree a tabla. Acordámonos que cando era un W3, se eu quixera a tabla nova base de datos, se eu quixera que me crease a base de datos, teria que haber posto unha sintaxis como este estilo, vale? Eu agora mesmo non a base de datos estou creando manualmente, podríamos facer así, non é moi normal que desde PHP teñades que crear unha base de datos, vale? Entón vou facer manual para seguir os pasos de antes, vou a crear unha nova base de datos, unha nova base de datos, sí? Me deixa crear unha nova base de datos, perdón, temos que facelo desde arriba, base de datos, e voulle poñer igual de exemplo. Bueno, vamos a crear unha base de datos de B1, vamos a aceptar, realmente vai estar aquí, unha xa ten, a de sempre xa ten datos creados e sempre de B1 non. Vale, agora cando entre por aquí, que nos vai facer este código? Bueno, vai se conectar a exemplo de B1, vai establecer unha conexión con esos valores, se do error, nada, vamos a supoñer, por exemplo, non, vou supoñer, por exemplo, que o usuario non é root, que é rata. Bueno, isto vai intentar establecer a conexión, vai dicir que non, vai dicir error de conexión. Vamos probar xa isto antes que nada. Vou copiar a ruta relativa a esta. Vamos aquí, arrancamos outra vez o código, pinchamos, perdón, pinchamos aquí, a ver. Creo que me comín aquí unha barra, vamos a pinchar, vamos a ejecutar. Non sei que estou vendo agora, pero non me fixo caso. Igual non guardei os cambios. Dame un segundo, porque non sei agora que me está facendo isto. Vamos a File, Autosave. Non está guardado os cambios, vale? Eso sí que ten sentido. Se non tiña sentido que hubiera feito isto, vale? Vamos a volver outra vez a facelo. Vamos a recargar, exemplo 2. Teóricamente deberíame dar que non se pode conectar eso, acceso denegado para este usuario, hai un error, etcétera, etcétera. Vale? Porque lle puse un usuario que non era. Vamos a poñer usuario, perdón, vamos a poñer usuario que é. Entonces, que vai facer? Vai entrar a root, contraseña sin contraseña, basado sempre de B1 que xa quería antes, vai establecer a conexión, se non hai error seguir para adiante, conexión establecida, vai a mandar a query create table if not exist usuarios, como non existe, vai a crear e vai a preparar unha consulta. Aquí, esta forma de preparar as consultas aquí é un poquinho distinta, pero bueno, é o mismo. Establecemos a conexión, preparamos o insert, pasando os valores aquí, paso interrogantes. Isto que significa? Significa que despois vou utilizar outro método bin pardon para decirlle que tipo de valores vou pasar. Cando poñemos SS, digo, lle vou pasar dous valores e son strings, vale? O nombre e o email son strings. Aquí defino esa variable nome, defino o email, executo. Aquí estou executando, prepare contra esta base de datos. Registro engadido correctamente, o resultado, conexión, query, select asterisco from usuarios. Vaime facer un listado e agora mesmo, isto non fago con for each, facemos de outra forma. Hai un método neste tipo de conexións nas MySQLi orientado a objetos que é fetch assoc, que fai vais nos movendo registro e registro, é dicir, colle o resultado de primeira fila, moves a seguinte fila, moves a seguinte fila, é moi parecido ao que teñamos aquí no PDO, que era un for each, vale? É unha cosa moi parecida, solo que cando moves e fecha asociada, vaise movendo o seguinte. E pintamos, accedemos aos datos da mesma forma. ID, nombre, email e cerramos a conexión. Vamos por agora se isto nos funciona. Vamos a recargar. Agora sí que está recargada, vale? Se me cargou os datos. Vamos outra vez a ejecutar outra vez. Vai a ejecutar o seguinte cando acabe. Vai a ejecutar o seguinte cando acabe. Vai meter os IDs auto incrementales. Vale, pois temos aquí xa un pequeno exemplo, un primeiro exemplo como podemos facer para conectarnos a base de datos, para ver desde Heidi SQL como funciona, etcétera, etcétera. Vamos a ver o ejercicio 3. Bueno, subimos outra vez o W3.
Crea tablas e vimos como facíamos. Esta é unha tabla que nos estamos creando, xa vimos antes. Simplemente, sea con cal sea, xa vistes agora, MySQLi, create table get. Está guai, bueno, está interesante facer create table no existe usuarios, porque se a tabla xa estaba creada e non tuviera esta sintaxis, pois bueno, igual me dá ese un PTI que a tabla xa existe, etcétera, etcétera. Pero bueno, vede la sintaxis. Faise co procedural exactamente igual e faise co PDO igual. E o procedural case, bueno, se o creade, se alguén lle interesa moito que o mire, pero bueno, vos utilizado con máis vos conveña, vale? Como insertamos datos? Aquí temos un exemplo de insertar datos. Insertar datos a nivel SQL é algo tan básico como insertindo table, columnas e os valores. Bueno, como faría con a orientación de objetos? O mismo, server, non sei que, conectámonos, establecemos a conexión con esa base de datos, se non fomos capaces de conectarnos, damos error, e se non, montamos a nosa SQL. Nosa SQL, neste caso, é insertinto a nosa tabla, os campos e os valores que quero insertar. Teño que ejecutalo onde? Como $con, query SQL. Isto ejecútame esa consulta. Igual a true, que foi capaz de facela, e dime, bueno, mira, méteche un novo registro, e senón, pois houve un error. Se o facemos co procedural, pois en vez de ser con MySQLi e MySQLi Connect, pasamos os valores, probamos se houve conexión, preparo e insert igual que de outra forma, e ejecutamos contra esa conexión. Con PDO, o outro tanto, temos a conexión, PDO, decimos que é MySQL, usuario, password, pasamos a sintaxis de siempre para o modo de error, escribimos a sintaxis SQL, ejecutamos a sentencia SQL, fijaos que aquí xa teño os valores todos que quero cargar, a sentencia, listo. Ben, exemplo aquí, que debe ser o 3. Temos un exemplo xa feito, conexión con VDO, sigo ca miña base de datos, estou establecindo a conexión ca miña base de datos, como xa vedes, atributos, volvían a empezar outra vez de principio, agora estou creando unha tabla de usuarios, vale, estou creando unha tabla de usuarios, podo que sec, bueno, PDO, estou creando cando, isto porque teño así, perdón un segundo, porque este é un ejercicio un poquinho máis completo, vale, perdón, vou a ver, para primeiro ver como está este código, vale, para que vexades xa cada paso unhas cousiñas máis completas. Vamos ir aquí ao código, vamos a pegar, vou pegar aquí, non isto, vamos poñer localhost e vamos a pegar este código. Aquí apareceme, se arranca, apareceme un formulario. A miña idea aquí é ter unha tabla usuarios, vale, unha tabla usuarios. Estou conectado ca primeira na tabla de usuarios e vistes que había os datos cargados, pois a mí interesa meter unha tabla de usuarios e que o poida mandar os datos desde un formulario, vale? Para que me xa deixa un insert que xa non é tan directo. Desde un formulario, vou poñer aquí pepe e a contraseña pepe@gmail.com, o que sea. O meu objetivo é que estando nun único ficheiro PHP, lle de agardar e que me meta os datos aquí abaixo. Hai que esperar un pouco e acaba de aparecer aquí o registro. E na base de datos tamén se recargo van a estar aquí os registros, vale? Entón, por eso teño un formulario aquí abaixo. Eu cando arranco a conexión ao meu ficheiro PHP, arranco o PHP, paso os valores servidores usuario e contraseña, establezco a conexión co base de datos, necesito establecer isto, se non está a tabla creoa, se estou recibindo algo por post, fago todo este rollo. A primeira vez que aparece, non estou recibindo, a primeira vez que cargo esta pantalla, cando fago isto, non estou recibindo nada por post. Entón, como non estou recibindo nada por post, o único que teño que fazer é consultar os registros, vale? Defino, fijámonos nesto, vale? Porque este é agora un pouco curioso. Vou a repetirlo. Empezamos con PHP, temos servidor, base de datos, o usuario, a contraseñal, establezco o PDO, o sea, a conexión co miña base de datos, executo, defino o PDO e executo esta consulta, se non está a tabla creada de usuarios, se non estivese, no meu caso está, co cal xa non se executa, comprobo se estou recibindo algo neste caso por request ou por for, ou non sei por que lle estou mandando, onde está o formulario. Vale, por post estou mirando, se estou recibindo algo por post, vale, recibir algo por post é cando lle dei este formulario de aquí. Non estou recibindo nada por post, paso para baixo. Defino a consulta, que é executar a consulta dos datos na base de datos. É dicir, consulta é lanzar a query contra isto. E acabouse o tema aquí. Eu teño unha consulta que definir esta select contra a base de datos. Bien, e sigo para baixo. Empezo a pintar a miña página, HTML, non sei que, exemplo con PDO, non sei que, inserir novo usuario PDO, vou pintando o nombre, vou pintar un listado de usuarios e vou abrir un for each e aquí establezco PHP, vale? E para quen fago un for each? Para este consulta, que non recordemos que é a sele de usuarios. A sele de usuarios, se fago contra base datos, vai me devolver xusto estes valores que tedes aquí. Entón vai ser primeiro un for each que recorre o primeiro registro, segundo, terceiro, cuarto e quinto. Bueno, pois un for each.
Activamos o for each. Como se recorre un for each? Consultas fila. Onde vou ter a información? En fila. Que teño que pintar agora? Bueno, un LI, vedes que é un LI, meto un strong para que me poña negrita, activo PHP outra vez, pinto HTML especies de fila de nome. Nome porque é o campo como se chama na tabla. Cerro o strong e pinto o email, que é o que estamos vendo aquí. Cando agora mando un valor para insertar, o que sea, e lle di a agardar, volve a lanzar esa página, vou a empezar polo principio, todo igual, vou a establecer a conexión, te recibindo algo por sí, estou recibindo, non sei que se rolla ese PDF, estou recibindo por mail isto de aquí abaixo, os valores non están vacíos, preparo a consulta para insertar aí, cos valores, executo a consulta con esos valores, e o que estamos conseguindo cando facemos esta parte aquí, que mo recarguen o pinta abaixo. En vez de facer isto mesmo con PDO, podíase facer ca sistema MySQL orientado a obxectos. O mismo, empezamos arriba, pensamos que é o mismo, exemplo de B, establezca a conexión, se bla bla, comitamos a consulta. Está recibindo algo por post? No, de momento non estou recibindo nada por post. Bueno, pues pintamos o formulario tal cual está, non facemos nada, vale? Pero acordámonos que teña un resultado. O resultado é lanzar a consulta contra a query. Vale, pois entonces eu vou pintando todo para baixo. Cando teña que pintar estes datos, teño que recorrer a tabla. Como se recorre? Aquí vimos que había outra sintaxis que non era xa o for each, que se facía con isto. Mentras que teña resultados, vamos a pintar esta información. E móvete a fila seguinte. Da igual, sin complicarvos moito, pero simplemente isto que non vai facer vai nos movendo primeiro registro, segundo, terceiro, cuarto e quinto. Que agora teño algo que insertar, que agora quero meterlle algo aquí, bueno, estou con outro exemplo, co 3, pero bueno, que quixera meter algo aquí no... Deixa poñerme o 4 aquí, para que vexades, porque realmente o funcionamento é o mismo. Algo, exemplo 4 creo que era. Vou dar exemplo 4, vou ejecutar. Vai establecer a conexión un poquinho máis lenta, temos unha información. Quero meter algo aquí, vou meter o 3333333. Vale, pois é exactamente igual, porque cando entremos aquí no conto este, cando entremos aquí, vou recibir algo por post? Sí, pois quedomo con nome, quedomo con email, están vacíos? No, prepara esta mente, inserta entre usuarios, pin, non sei que, executamos e listo. Vale, isto sería, pois, outro exemplo, se feito agora co PDO. Que máis temos por aquí? Cando facedes o insert data, tedes aquí exemplos de insert data, vale? Que van sendo o mesmo, só que eu metiña alguna cousinha máis, metiña un formulario. Temos exemplos de insert datas. Cando eu inserto algo nunha base de datos, cando inserto algo nunha base de datos, por exemplo, vamos ver este consulta. Teño aquí unha tabla, máis Weston, ID, unsigned, autoincremental, primary. Cando eu fago a consulta, ou nestes exemplos de aquí, cando eu fago a consulta, eu aquí instalei, fixen que vou insertar un novo tío, vale? Executo a consulta, eu podo acceder desta ejecución, tamén me pasaría aquí onde fixemos o... Non sei se aquí eu teño feso de la conexión, así, témolo aquí. Tamén aquí, se vos fixades neste exemplo que acabamos de ver agora, tamén teño o dólar conexión prepare, dólar conexión query, nos hai execute, nos temos despois de haber feito unha consulta ou haber feito algo na base de datos, hai un valor que é o insert id, vale, insert id. Este valor vaime devolver en caso de que na miña tabla haxa un campo id ou un campo un campo id, sí, vaime devolver cal foi o id que se generou. Explícome de outra forma. Cando eu estou nesta página de aquí, estamos no 4, non? Que é máis igual. Cando estou aquí e lle poño este valor, e o email poño este, e lle dou a guardar. A min, ao mellor, interésame, eu xa sei que vendo aquí na base de datos me vai a dar o registro 6, non? Está claro, porque levo 5, cando lle a guardar, vai me aparecer aquí o registro 6. Bueno, non me aparece o 6 porque tiña moito máis, non refrescara, vai ser o 8, pero dá igual. Pero a mellor a min interésame no cliente saber con que ID foi registrado, vale? Entón, eu de primeiras non o podo saber. Que significa que non podo saber? Significa que se agora alguén ven aquí e borra os registros primeiros, ás veces quedan huecos polo medio e ás veces este campo se autoincremental, ás veces, ás veces vamos a pensar que non ten por que ser todos os valores consecutivos. Ás veces tampouco nos sabemos a información de cantos hai nin cal nos vai tocar. Entón, hai un método que é o last int, o insert id,
que nun tipo de conexión desta forma, cando execute isto, vaime decir con que ID se generou, se insertou ese registro na base de datos. Con que ID se insertou ese registro na base de datos. Tamén se pode facer no procedural, hai algo parecido, solo que aquí como era, MySQL last ID, sería este de aquí, MySQL insert ID con nombre de conexión, dime cal foi o último ID que se registrou, e tamén se pode facer con PDO, con last insert ID, é dicir, son as tres, nos tres sistemas hai unha forma de saber cal foi o campo que se acaba de insertar na base de datos. Non sei se isto entendedes, pero cando eu inserto aquí o nombre e o apellido, eu sei o nombre que insertei e sei o apellido, pero na miña tabla, como vedes aquí na tabla de usuarios, hai outro campo ID e eu non teño por que saber con que ID se insertou. E pode ser necesario que eu sepa ese ID, teña que saber ese ID. Por eso, nós vamos a poder acceder, bueno, en función do sistema que utilicemos, vamos a poder acceder a ese último valor. Vale. No siguiente que temos aquí no fichero este, vai nos decir insertar múltiples. Bueno, vimos como insertar un valor, tamén podemos insertar múltiples. Establecemos a conexión, temos unha variable que me di este, temos fijamos aquí que hai un punto, co cal nesta ejecución vai a ser este insert, punto e coma, outro insert, punto e coma, outro insert, punto e coma. O que estamos conseguindo con isto, cando execute múltiple query, vai a ser que me faga o insert de todos estes valores. Vale? É unha forma para insertar múltiples valores de golpe. Pódese facer tamén con esta conexión, fijado por SQL, SQL punto, SQL punto, podemos ejecutar e con PDO exactamente igual. Isto xa non teño aquí o exemplo. Vale, os sentencias preparadas. Sentencias preparadas é un concepto de base de datos que se utiliza, bueno, se utiliza a nivel profesional, utilizase moito, porque é moito máis rápido que mellor facer unha consulta ou facer, bueno, non vou entrar agora en temas de base de datos. Entón, PHP permite traballar con base de datos con sentencias preparadas. Aquí temos un exemplo, tamén algúns dos que nos vimos aquí eran desos, temos un usuario, contraseña, password, non sei que, non sei cuánto, establecemos a conexión, se non hai error eso, preparo que preparar? Insertar isto, algo dese estilo. Estou insertando nesta tabla estes valores e pasolle 3 parámetros. Entón, eu, digamos que con isto que consigo é que o gestor MySQL sepa que de vez en cando se lle vai chamar a un insert, se vai a ejecutar un insert que vai ter esta estrutura, é dicir, o gestor sabe, mira, de vez en cando vanme chamar a un insert pasándome estes tres campos con valores, sabe Dios cales, pois eu xa me vou preparando internamente, esta forma de dicirlo é un pouco chorros, vale? Pero o gestor xa se vai preparando para, digamos, buscar cal vai ser a forma máis rápida de facer ese insert. E despois eu executo esa consulta as veces que me faga falta. Estou ejecutando aquí, pero podría ejecutala 50 veces seguidas, é dicir, eu defino a miña sentencia preparada, que entendo que ano pasado en base datos algo vistes, e despois a partir de aquí simplemente lle paso os valores. Necesito 3, sí, que son string, sí, SSS, bueno, pues paso os valores. E agora, esta que vamos a ejecutar aquí, primeiro temos que dicirlle que non son os valores. Digo, mira, aquí os parámetros que vou pasar van a ser este tipo de parámetros, van a ser estas variables. Aquí defino as variables e aquí executo isto, é dicir, estou chamando a isto. E isto vai facer uso da sentencia preparada que ten arriba xa en memoria. Despois executo outra vez, despois executo outra vez. Bueno, a funcionamento de sentencias preparadas en todos os sitios iguales, salvo que cambia un pouco a sintaxis. Aquí é exactamente o mismo. Podo preparar unha sintaxis igual, solo que vedes, fijaos que cambia un pouquiño aquí. Aquí pasaba os interrogantes, aquí paso os campos onde vou a insertar, os campos, sí, aquí paso os valúes desta forma e despois paso os parámetros desta forma. E a partir de aquí é exactamente o mismo. Defino as variables e executo, defino as variables e executo. Isto é para traballar con sentencias preparadas. É dicir, o que nós estamos facendo aquí, en algún dos exemplos destes, que xa non me acordo cal era, cando era o de insertar estos de aquí, isto basicamente é unha sentencia preparada, vale? Que máis temos por aquí? Temos a selección de datas. Bueno, a select xa conocedes do ano pasado, select con frontable ou select asterisco. Aquí temos distintos exemplos de como seleccionar datos. Vale, vou parar un segundo. Vale. Consulta de base de datos, a SQL de toda a vida. MySQL orientado a objetos. Vamos ver sobre isto. Que fai? Establecemos unha conexión, como sempre. Colle a consulta que quero facer. Select ID, first name, last name, from a tabla. O resultado é ejecutar esta query. Hai registros. É dicir, esta consulta que ejecutou este SQL dá registros. Se hai maior que 0, teño que recorrelos. Como recorros? Aquí solemos facelo así. Mentras que eu vaya a result
e me poida mover ao registro seguinte, vou pintando os valores que estou lendo. É que vou a pintar ID, row, quen é row? Row é o registro que estamos recorrendo, o primeiro registro. Quedo co ID dese row. Punto, comillas, name, row, first name. Bueno, ese está. Cando acabe o último registro, cando non poida facer o paso seguinte, é dicir, que tiene o registro, sal fora. E acabouse. Isto fainos o listado dos exemplos. Procedural, a forma é exactamente igual. Establecemos, definimos a conexión, ejecutamos a conexión co SQL que queremos. Hai registro, sí. Pois mentras que me poida andar movendo a ficha seguinte, pintamos os valores. Procedura a MySQL orientado a obxectos. Moi parecido. Só que aquí temos así. Bueno, xa non me paro moito con isto, vale? Simplemente é o mismo, establecer a conexión e mirar se hai registros e punto. Cando temos unha SL, temos software. Despois, se vemos os exemplos, temos software, pois non ten por que ser unha SL de todo, pode ser que cumpla unha condición. Pois xa está. Definimos a SQL que cumpre esta condición, ejecuto a query, hai resultados, sí, bueno, pois vámonos movendo a fila, registro, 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 mentre que haxa valores. Teño que acceder ao campo que estou lendo, a first name que estou lendo e a tabla que estou lendo, que son os campos que temos aquí na SL, vale? En vez de ser co orientado a objetos e procedural outro tanto, e PDO outro tanto. Bueno, order by. Se temos unha cell, podemos ordenar os resultados, xa non me para o mismo co anterior. Order by. Delete, vale, pois podemos facer un delete. Que é un delete? Borrar. Establecemos a conexión, se hai error nada, escribimos a sintaxis delete, mentras que id de borrar da tabla, mentras que where id é igual a 3. Se isto se pode ejecutar, se isto é true, record borrado. Se hai error, houve un error no borrado. Que a procedural, outro tanto. Valores, non sei que, establecemos MySQL Connect, establecemos a conexión. Se non foi capaz de conectarse, mandamos un error. E se non, montamos a sentencia. SQL, a consulta que íamos a facer, vamos a ejecutar contra esa consulta esa SQL. Foi capaz de borralo? Sí. Non houve error. É dicir, isto foi certo. Foi capaz de facelo? Sí. Entonces, registro borrado correctamente. Se non, error borrando. PDO, ou outro tanto. Establecemos a conexión, atributo, mandamos a consulta SQL que queremos facer, executamos a consulta SQL, record borrado correctamente. Aquí non estou comprobando se executou porque se vos fixades aquí estou metendo un try catch, entonces se houber algún erro xa me saltaría aquí, vale? Ou date datas, vamos a modificar os datos. Como se modifica unha tabla? O date tabla, non sei que, set columna igual a columna 2, etcétera, etcétera. O mismo, é que sempre igual, establecemos os valores, establecemos a conexión, vale? Metemos a consulta que queremos modificar e temos que ejecutala. Como? Establecemos a conexión, temos a conexión aquí, ejecutamos a query, porque lanzaron o método query de quen? O SQL, cal? Este. O mismo, isto foi capaz de facerse? True. Pois entonces record modificado correctamente, senón error. Cada baixo, outro tanto, establecemos a conexión, non se pode facer a conexión, error. Senón, o SQL vale o dapte, vale todo este rollo de aquí, establecemos máis SQL, conexión SQL, ou dateado correctamente. E PDO, outro tanto. Bueno, limit data, isto é igual o visto o ano pasado, cando facemos unha select podemos facer que non nos devolva todos os resultados. Isto en teoría devolvenos os primeiros 30 resultados que haxa dunha consulta, vale? Non ten maior interés. Vale, entón, aquí, con esta materia que temos aquí, con isto que vimos aquí de W3, temos o máis básico para montar algúns exemplos para conectarnos a base de datos. Teño agora aquí outro exemplo, xa non vos o cato, se vimos temos outro exemplo que lle chamei cruz. Cando falamos de métodos cruz é que teóricamente son métodos que me van a permitir insertar, modificar, borrar, ou sea, facer as operacións cruz sobre unha tabla ou sobre unha base de datos. Entón, vamos a ejecutar este. Cando fago este método de aquí, o 5 cruz, eu teño un servidor, teño mismo, estou utilizando o sistema PDO neste caso, vale? Establezco a conexión con ese usuario, con esa contraseña, creo a tabla se non existir usuarios, que no noso caso si existe. Claro, fijadevos que eu teño aquí un método, o sea, eu podo meter cousas aquí, cando lle dei a agardar, se lle poño aquí, este é moi parecido a un ejercicio que fixemos de ficheros, lle dou a agardar, el vai agardar esta información na base de datos, vale? Vai refrescar, vai aparecer aquí abaixo, non sei onde aparece, debería estar por aquí abaixo, vale? Non, aquí arriba acabo de metelo ahora. E, sin embargo, fijadvos que teño aquí uns botonciños, está un pouco cutre, pero para que vexades como funciona isto. Entón, sempre o estamos facendo con este mismo ficheiro exemplo 5 cruz pdo.php, co cal se lle dou a borrar aquí o registro número 2, vale? Eu sigo estando na mesma página, dime que sí, aceptar, bueno, e agora facemos, teóricamente borrou ese registro, vale? Pero estou na mesma página, co cal
Eu necesitarei no meu ficheiro exemplo5cruz.pdf, necesitarei saber se estou borrando, se estou entrando porque simplemente estou consultando a información, ou se estou entrando porque estou guardando datos, ou se estou entrando porque estou borrando datos, ou se estou entrando porque estou actualizando datos. Exactamente o mismo que vimos hoxe con un ficheiro de exercicio de ficheiro que entrábamos e pintábamoslo así. Vale, entón empezamos o noso proceso, perdón un segundo. Vale, xa sigo. Entón, establecemos a conexión con o sistema PDO, miramos se a tabla está creada e a partir de aí teño que saber, estou chegando a esta tabla porque veño de borrar, ou estou chegando a esta tabla porque veño de actualizar, ou estou chegando a esta tabla, estáme chamando ao ficheiro porque veño de guardar, o mesmo que vos digo sempre. Se estamos no caso inicial, isto non vai estar definido, non vou ter un botón borrar, non vou ter un botón actualizar, non vou ter un botón guardar, entonces que me queda? Nada, consultar o que temos na base de datos. Como consultamos? Mira, os usuarios sé acceder á miña conexión a base de datos, que é o PDO, e unha vez que teño executar a query, se el asterisco foron order, bueno, aquí puxenlle orden descendente, non sei que, non sei cuánto, e fetch all, que me mande todo, que me consulte todos os resultados hasta o final. Isto vou a ter que ler despois máis abaixo, é dicir, a primeira parte que é para pintar esta información, ejecutaríamos eso, e o proceso sigue para abaixo, de type, HTML, insertar, bueno, pomos todo este formulario que tedes aquí, lista de usuarios, e a partir de aquí define unha tabla, e o único que me interesa ahora que vexades é que eu teño que recargar estes valores. Estes valores son os valores que me vai a pintar o meu formulario. Entonces eu poño input type test, o nombre evalúe, con isto estou facendo referencia ao registro que estou correndo, que estou recorrendo, o fila. Fila que quedarme co nombre. Vale? E onde estou recorrendo este registro? Co for each. Eu definín aquí arriba, hai un minuto, definimos aquí o noso usuarios, que era o conxunto de registros que vou recorrer. Cada o for each sirve para ir avanzando registro a registro e vai non meter nunha variable fila. Por eso, accedo a fila por ID, accedo a fila por nome, accedo a fila por email. Input e hide, bueno, todo demais igual, xa se ve, vale? Entón, con eso vamos montando todos estos datos. A partir de aí, vamos a supoñer que quixéramos borrar. Cando lle dei a borrar este archivo, cando lle dei a borrar, o proceso volve outra vez para arriba. Podemos ejecutar outra vez o proceso, volve a empezar a establecer a conexión, intenta facer todo, crea base datos, tes o botón borrar. É dicir, estou chegando aquí porque alguén me mandou borrar o registro. Sí, bueno, pues entonces nese caso, ID é coller o valor que me estás pasando por borrar. Cando fixen o formulario de borrar, cando fixen o formulario que tedes aquí abaixo de borrar, o botón borrar, name actualizar, href borrar, fijadevos que eu teño o mismo que vos decía no exercicio de ficheiros, eu necesito saber cal vai ser o ID que teño que borrar, porque eu aquí teño Pepe, necesito pasarlle o ID para despois actualizar na base de datos, e fijadevos que o meu botón borrar ten precisamente xa ese valor, e máis, se eu collo aquí o código e vou a ver código fonte, e vamos a ver que no botón borrar, cando se vexa o botón borrar, que debe estar por aquí, onde está o botón borrar? Borrar, fijadvos, borrar 1, borrar 3, borrar 4, borrar igual a 5, borrar igual a 6. Esa é a información que cando estou entrando arriba nesta situación de aquí, estou chamando ao ficheiro exemplo5cruz.pdo PHP, estou chamando co botón borrar, estou calculando o valor dese int, estou pasando a int porque vai a ser quero que sea un número, vale? Entón, estou quedándome co número que me acabas de pasarte aquí, que vai ser borrar o 1, borrar o 2, borrar o 3. Vou a preparar a consulta de let from usuarios where id igual a un valor id e vou executar esa prepara co id que me acabas de pasar. E volvo outra vez á páxina principal. Isto devolve á página principal. Esta é a forma que temos de borrar un registro. E subimos outra vez á página principal e fora actualizar, xa non sería o caso, este sería o caso de actualizar. E no caso de actualizar vai ser outro tanto do mismo, é dicir, se vedes o código, cando é actualizar, eu input times name actualizar, temos aquí o botón actualizar, vale? Entón, que é o que fago no caso de actualizar? O que fai isto é, se poño isto, e lle dou actualizar, teóricamente vai a ir e vai a actualizar a información, vale? Entón, actualizar que vai a recibir o ID no que estamos, vai a recibir o nome que ti me estás mandando, neste caso 222345, vai a recibir o email que me estás pasando e vai a preparar unha sentencia preparada, o dato de usuario, ser nombre igual a nombre, mail igual a mail, para ese ID en concreto. Executa e mostramos o error. Entón, mostramos o mensaje de que o registro foi actualizado. Entón, con isto vemos un mantemento moi básico de base de datos onde podemos insertar, podemos borrar e podemos actualizar. Ben, vou deixar xa aquí este vídeo, pois o seguinte se pasar a exercicios un poquinho máis
máis profesionales de base de datos. Isto simplemente é unha toma de contacto.